Continuamos cos vídeos nos que vou resumindo os diferentes seminarios que tivemos no programa sobre avaliación formativa que organizou a Universidade Metropolitana de Oslo para profesorado da EOI de Santiago de Compostela entre o 4 e o 8 de abril dentro dun programa de Erasmus Plus para o período 2020-2022 KAU. Entón, estamos no cuarto día. Penso que esta debeu de ser a terceira sesión. Bueno, teño que comprobarlo despois. En todo caso, esta foi unha sesión virtual con Jenny Liontou sobre ferramentas baseadas nos corpus, ferramentas online baseadas nos corpus para levar a cabo prácticas de avaliación formativa. Entón, moi brevemente, unha visión panorámica de quen foi a ponente do esencial desta presentación. Ela é profesora adxunta de estudos ingleses na Universidade Capodistria de Atenas. E a súa presentación, bueno, o título xa o di todo, pero máis aínda que en prácticas de avaliación formativa, estivo centrada estrictamente nos corpus, sobre todo nas ferramentas online e no tipo de tarefas que se poden facer empregando os corpus. Entón, bueno, unha cousa positiva da súa presentación foi que, bueno, presentou actividades concretas, pero, bueno, unha cousa mellorable, dende o meu punto de vista, é que foi unha presentación moi grande. Estou vendo PowerPoint, son 50 diapositivas, co que ten menos dun minuto para falar de cada unha delas. Estivo moi centrado, bueno, víase que estaba intentando falar de todo, e non tiña tempo, evidentemente, entón tivo que cortar. Isto pasa moitas veces en algúas presentacións, en congresos pasa moito, hai que axustarse ben ao tempo, porque senón vas a ter que cortar e vas a ter que decidir no momento que cortar e probablemente non vas a cortar o máis prescindible, non? Entón, quizáves a maior pega, sí, bueno, a parte dos corpora como ferramenta para a ensinanza de linguas é interesante, pero non acabei de verlle realmente a conexión coa avaliación formativa. Penso que unha das compañeras fixo esa pregunta precisamente ao final da charla. Bueno, esa parte quedou un pouco coxa, dou máis a impresión de que este era unha charla sobre corpus e corpora, que está ben, pero a parte de conexión coa avaliación formativa quedou un pouco coxa. Entón, vamos a empezar, por se non os coñecedes, explicando que é un corpus, plural corpora, e os seus usos na educación, na ensinanza de lingua estranxeira. Entón, tedes aí unha definición de Sinclair, que traduzo. Básicamente, o corpus é unha colección de anacos de linguaxe, de textos de linguaxe, normalmente en repositorio electrónico, escollidos de acordo con certos criterios específicos para representar tan ben como se poida a linguaxe ou unha lingua ou unha variedade lingüística como fonte de información de datos para a investigación lingüística, non? Aparte de para a investigación lingüística, este material podes empregar para a ensinanza de linguas estranxeiras, que a parte que máis nos interesa a nós como docentes, non como investigadores. Os corpus poden ser orais ou escritos, ou os dous. Son material auténtico extraído pois, de noticias ou de grabacións. Bueno, a ponente puxo en relación esta revitalización dos corpus como ferramentas para a ensinanza de linguas con algo que chamou Data Driven Learning, DDL, que ao parecer aínda non está moi espallado, pero que ten perspectivas de facelo. E a idea central deste Data Driven Learning é a do estudante como unha especie de detective lingüístico que descubre por si mesmo empregando exemplos textuais reais. O sea, un pouco na liña do Discovery Learning, do constructivismo, a típica teoría, non? Do estudiante como axente activo, co-constructor, explorador do coñecemento, neste caso do lingüístico. O feito de que os corpus se basean non só se basean, é que collen textos reais, debería facer que esta autenticidade debería facilitar pois, unha comunicación efectiva e competente, entrenar para unha comunicación efectiva e competente en contextos tan reais e tan auténticos como dos propios corpora. E bueno, despois explicousenos basicamente tres tipos de actividades que se poden emplear: soft version, hard version e combinación. Soft version sería cando é o profesor o que realmente manexa
o corpus, dalle fotocopias aos alumnos e deseñas actividades. A hard version sería aquela onde se lle entrena ao alumnado a empregar estas ferramentas e poden facer cousas pola súa conta. Moi ben, hai unha cantidade enorme ou considerablemente grande de corpora. A maior parte deles poden ser atopados nesa páxina web www.english-corpora.org. Entón, aí vedes varios. Por exemplo, News on the Web é un dos máis útiles, quizáves, no sentido de que ten moitísimas palabras, billóns. A propia Wikipedia, que será un escrito sospeito, 1,9 billóns. Este, do que máis nos falou a presentadora, este é o Corpus of Historical American English, COCA. E bueno, este explicousenos en moito detalle. Eu creo que boa parte da presentación foi explicarnos as funcionalidades do COCA e darnos exemplos de actividades empregando corpora. Entón, bueno, o COCA permite moitas cousas, permite a pescuda básica de palabras, pero tamén permite buscar frases, dá información detallada de moitas cousas, incluindo a frecuencia das diferentes palabras e a frecuencia tamén desglosada en diferentes tipoloxías e medios textuais, o que tamén permite detectar a formalidade dese tipo de vocabulario, porque, claro, se aparece máis en revistas científicas que no xornal, pois xa che está indicando algo importante desa palabra ou desa frase, non? Tamén inclui collocations, onde aparece esa palabra, diferentes collocations similares ou sinónimas, grados de frecuencias, tamén usos extendidos dunha palabra ou dunha frase. O sea, é unha ferramenta interesante, é moi detallada, moi útil. Entón, recomendo vos explorala se tedes intereses nos corpora. Hai outras, como as que aparecen aquí nesta base de datos, e moitas máis. Entón, outra parte importante da presentación foron explicar os diferentes tipos de tarefas que podes facer con corpora. Entón, pois, non é que sexan tarefas extremadamente innovadoras, moitas son o tipo de tarefas que atopas nun libro de texto ou unha actividade habitual na clase, pero bueno, ela simplemente nos foi explicando como se podían facer con corpora, sempre cando o alumnado estivese entrenado en utilizalos e tivese acceso a internet, xa fose dentro da propia sesión de aula se queredes facer estas actividades na clase ou na casa, se está na casa. Entón, por exemplo, hai actividades de inferencia léxica, por exemplo, podes poñer unha serie de frases coa mesma palabra e que os alumnos empreguen o corpus para ver, como se fose un dicionario tamén aí, non? Vendo os diferentes usos, os diferentes significados da palabra en cada un dos diferentes contextos. Se podes deixar unha terceira columna para que o alumnado cree unha frase propia con cada un deses significados. Podes facer actividades de gap filling, onde tes as palabras arriba e teñen que encher o oco antes. É dicir, neste se estarías utilizando o corpus como un diccionario, realmente. Ou vocabulary wheels, de novo, tamén, buscando, pois, por exemplo, idioms ou expresións que utilizan a palabra ou cosas semellantes. Meaning bluff, entón, por exemplo, podes ter palabras e definicións e tens que conectalas, e podes ter algunhas definicións falsas para comprobar que efectivamente o alumnado entendeu ben a palabra ou a expresión. Xogos de collocations ou de familias de palabras. Entón, bueno, basicamente actividades de vocabulario, non? De diferente tipo. Requisitos para poder empregar os corpora na ensinanza. Bueno, en primeiro lugar, o ideal é ter un software doado de empregar. Por exemplo, un software que che leve directamente a corporas, como que mencionamos antes, English Corpora, ou dentro dos propios corpus, pois corpus que sexan doados de manexar, que non sexan demasiado complicados. Competencia digital, obviamente, do docente, que ten que ter as habilidades de poder manexar e navegar un corpus, e tamén de asistir e guiar ao alumnado cando estes intentan aprender a manexalo. É importante que o propio alumnado se familiarice ben co concepto de corpus, ou con un corpus, polo menos, e con alternativas e exercicios dunha súa resposta correcta, enfocados cara ao tratamento de datos, non? É dicir, os corpora favorecen este tipo de actividades onde, mellor non hai unha súa resposta correcta, senón hai varias. Tratamento de datos, bueno, como se acaba de dicir.
A parte do Coca, falúsenos moi brevemente, ou amosóusenos unha serie de longas listas con outros tipos de córpora, algúns con utilidades moi específicas. Por exemplo, o London Lund Corpus é interesante para escoitar, non? Para ten textos gravados. The Michigan Corpus of Academic Spoken English, pois se queres traballar o inglés académico. English Intonation Corpus, eso, se queres traballar a entoación correcta das palabras. Michigan Upper Level Corpus, vocabulario un pouco máis para niveis elevados, intermedios e avanzados, ou seja, B2 e Cs. English Vocabulary Profile, ese, bueno, é o de Cambridge, é bastante coñecido, quizáves o máis coñecido de todos, non? Finalmente, conclusión, que nos levamos disto? Bueno, basicamente dúas cousas. Entón, unha, aunque xa era consciente dela, porque eu xa ira a falar de corpus nalgures, probablemente nalgúnas xornadas, e xa intentara empregar algo, non moito, os corpus na miña clase. Probablemente non atopei un o suficientemente bo para empregar. Quizáves teño que probar o Coca este. Entón, bueno, pois eso é algo que me levo desta ponencia, non? Os corpus poden ser unha ferramenta interesante para empregar, tanto na clase como fora da clase, e como unha ferramenta para o traballo autónomo do alumnado. Pero, o que botei máis en falta, xa o comentei ao comezo da presentación, e comento agora tamén a conclusión, é que vi un pouco deslavazado esta parte dos corpus con a parte da avaliación formativa. Realmente eu podo imaginar xeitos de aplicar os corpus e actividades baseadas en corpus para a avaliación formativa, sobre todo por o traballo autónomo, pero non, na presentación non vin exemplos claros de como conectar un eido co outro eido, e iso é importante. Como os digo, penso que unha compañeira fixo unha pregunta ao final disto e a docente pois intentou responder con algúns exemplos concretos, pero too little too late, non? Sería mellor que toda esta parte teórica durase a mitad da presentación e a outra mitad da presentación fosen exemplos concretos da aplicación dos corpus como ferramentas e como base de actividades en exemplos de avaliación formativa. E bueno, iso é todo por hoxe.